hoxe en día xa está recoñecido que hai algunhas especies de árbores que son perigosas cerca das casas, por iso se crean esas franxas secundarias para evitar, sobre todo, a propagación dos lumes. Entón, as árbores autóctonas, na súa maior parte, por non decir todas, pois son verdadeiros cortalumes por si mesmos, onde hai formacións de bosque autóctono para o lume. Aquí se ve ben un pouco o que podían ser os bosques estos de veiga, salgueiro, carballo, un amieiro, un freixo, un sabugueiro por ali abaixo, porque as súas copas eran moita máis humedade, porque lles custa máis arder pola propia natureza das súas madeiras. Entón, bueno, pois por iso se recomendan para as franxas secundarias de protección das aldeas e das zonas urbanizadas o que é manter árbores autóctonas. Se non as hai, se poden plantar ou tamén se poden deixar espacios abertos que tampouco son negativos. Bueno, a sobreira é un árbore que tamén forma parte dos bosques autóctonos de Tomiño, sobre todo naquelas partes máis secas, porque é un árbore mediterránea. Aquí na Península Ibérica ten o seu centro, por así decir, mundial. Tamén temos, pois, como todas as árbores, no? Contribúen á fertilidade do chan, depuran o aire, dan sombra, crean humedade, en fin, pois todos os beneficios que teñen os bosques para a humanidade. E aí está o freixo. Ali está aquel freixo máis grande. Aquí ese ten unha boa altura. Sí, aquí no Baixo Miño, a verdade que hai uns exemplares espectaculares. Hai dous, creo que hai outro por trás. Plantas un freixo cando xa tes algo de espacio, por isto de manter pois unha diversidade propia dos bosques autóctonos que axuda a manter ese equilibrio do que falábamos entre depredadores, especies presa, que evite os desequilibrios que logo finalmente acaban producindo as plagas, no? Non quere decir con iso que non vai haber plaga ningunha, pero todo o que supón manterse, por así decir, na biodiversidade orixinal garante unha maior estabilidade do noso medio ambiente, da nosa natureza. O loureiro é unha das especies que temos aquí nos bosques autóctonos que mantén a folla todo o ano. E aparte o loureiro produce, as femias, producen un frutiño que, bueno, consumido por moitos animais. A cuestión é que cuantos máis árbores de froito haxa no monte, menos presión vamos a ter alrededor das casas nas árbores froiteiras. Bueno, o carballo é a especie emblemática dos bosques de Galicia, porque si temos fertilidade nos solos de Galicia en gran medida porque durante moitos anos houbo carballos que crean este chan de folla que enseguida descompón e é un chan moi fértil, aparte todas as polas que caen, é dicir, o carballo é o que deu a fertilidade ás nosas terras, non? Por así decir. O froito dá de comer a moitísimos animais, empezando que xa nos a usamos antiguamente para facer pan, no? Na época dos castos, pero tamén para dar de comer os porcos. A diversidade dos bosques naturais é outra das funcións que ten. Cando no monte non hai árbores con froitos, como acontece cando hai unhas extensións enormes de piñeiros ou de eucaliptos, pois claro, os animais tenden a vir a comer onde hai froito, que é nas casas. Na proximidade das aldeas, nesas franxas de mínimo 50 metros, pero que pode ser con 20 que sexan máis, pois é moi importante deixar medrar as árbores autóctonas, plantar incluso especies que non estean presentes na zona para manter a diversidade, plantar árbores incluso autóctonas que dean froito, como o castiñeiro ou as cerdeiras, e iso vai a contribuir, bueno, pois a ter máis seguridade e a ter incluso maior beleza, porque as árbores autóctonas serán unha paisaxe moito máis bonita que os monocultivos de árbores exóticos. Temos que concienciarnos que necesitamos ter máis superficies de bosques autóctonos para manter un medio ambiente sano, pero neste momento estamos completamente desproporcionados, demasiadas plantacións forestais e demasiado pouco bosque autóctono.